Bastante máis atrevida é a proposta coa que volve incendiar as redes David Muñoz. O cociñeiro con 4 estrelas Michelin di que ao xamón serrano hai que botarlle limón para potenciar o seu sabor. Así que na rúa temos o debate servido. A recomendación do cociñeiro David Muñoz de botarlle limón ao xamón para potenciar o sabor abriu o debate. É unha alternativa para un produto tan tradicional ou unha aberración gastronómica? Eu entendo que o xamón, que é o produto máis rico, penso que hai no mundo casi, e se lle botas o limón acabará los carallando. Eu nunca o tomei así, o que pasa é que é unha opción. Se unha cousa que non a probas non podes saber. Non o provei nunca, pero probarei, non? Home, é así. Eu hasta comín formigas fritas. Para gustos hai sabores. Preguntámoslle aos expertos, os que levan vendendo xamos toda a vida. O limón é un ácido e vamos, non creo que lle faga moito contraste ao xamón. Parece que queremos inventar a pólvora. E o xamón hai que comelo normal, sin nada, e a temperatura ambiente é cortado moi finiño. É como o mellor sabor ten o xamón. Como moito, acompañado de pan e aceite de oliva virxe extra. O do melón co xamón, din, xa lles parecía innecesario, peor cun cítrico. Parece unha cousa absurda botarlle limón para cambiarlle o sabor a unha cousa que é natural de por sí. Entonces, eu non son partidario de botarlle nada. Simplemente acompañalo cun bo tomate, cun bo pan, punto. E máis, se trata dun xamón excelente como este a 170 € o kilo. Sería como botarlle cola a un boviño.